Continuamos de novo, José Manuel. Gustaría falar do teu labor aquí no Centro Galego de Arte de Imaxes como programador. En que momento da túa carreira comezas a pensar que esta é a túa vocación ou como chegas a traballar aquí? Bueno, fui un colaborador externo durante anos e actualmente levo, penso que 8 anos e pico, 8 anos e medio, unha cousa así, como traballando en programación e tamén, bueno, tarefas de prensa e comunicación, programación junto a Jaime Pena. E bueno, é tamén unha tarefa, non? Todo que supón analizar, seleccionar, diseccionar de alguma maneira, non? Esas realidades fílmicas que existen por aí adiante, pois resulta, a verdade, que un traballo agradecido e atractivo seguramente desde fora, pero francamente, bueno, satisfactorio, estimulante nese sentido. Para min, bueno, sin dúbida un dos grandes puntos de inflexión nese sentido da miña vida. Si que agradeces estar nun proxecto desta índole, xa cando cheguei ben consolidado e que realmente sí que hai unhas liñas de programación, eu creo que estables, rigurosas e que atenden ademais as diversas perspectivas que teñen, digamos, conformado a historia do cine e que nese sentido poden saciar ou satisfacer a múltiples espectadores. Creo que estás de acordo comigo en que gran parte da poboación seguramente non sepa o que é o CEGAI ou exactamente a que se dedica. Poderías para esa xente explicar en concreto cal é a vosa labor? Sí, o CEGAI é a Filmoteca de Galicia, non? E a súa labor vai asociada indiscutiblemente ás artes visuais. Tivo, sobre todo no pasado, importancia tamén a fotografía, sigue tendo relativamente, pero sobre todo é digamos, o conservador do patrimonio fílmico. Pensemos que aquí hai cine galego desde 1913, conservado, o sea, directamente nas súas bobinas, e é tamén pois, unha labor de difusión, de coñecemento, de aprendizaxe de todo aquilo vinculado ao cine. Nese sentido, digamos que, aparte desa área, digamos, de patrimonio, restauración, arquivo, en definitiva, a programación escenificada, sobre todo na actividade da sala, é a outra actividade principal do centro. E nese sentido a idea é pois, que os espectadores podan gozar pois, de varias liñas, diría eu, de programación. Por un lado, favorecer a produción propia, non? A produción galega. Nese sentido hai incluso unha sección fixa na programación. Por outro lado, recuperar cines de cinematografías, autores, escolas, digamos, de todas as épocas, para entendernos, non? Que podemos entender de xeito amplio como clásico. E, por outro lado, ofrecer aquel material ou revelar ou descubrir aquel material que non chega, digamos, por las salas comerciais, desgraciadamente moito. E nese sentido, bueno, hai unha aposta moi clara, non? Desde hai anos por, bueno, materiais iconoclastas, ás veces xa directamente de vanguarda, experimentais, pero tamén doutras moitas propostas que entendemos que conforman pois o máis importante que está ocorrendo na evolución da linguaxe fílmica. Falando do cine, quería saber tamén se ti eres seguidor de algunha ficción televisiva, tanto actual como pasada, ou se compartes a idea desta teoría que hai sobre, a veces un pouco desaforada, un pouco exagerada, de que estamos nunha edade dorada do medio televisivo. Efectivamente, casi contestaches ti mesmo a pregunta, non? Parece absolutamente desaforado, non? Non entendo moitas veces como a xente pode pasar tantas horas ao mesmo tempo que renuncia ou lle parece un coñazo, non? Tantas películas interesantes. E a min, francamente, o último que intentei ver foi Breaking Bad e abandonei na terceira temporada, é o esforzo máis grande que fixen nos últimos tempos. Sí que creo que existe unha certa edade de ouro, un esforzo interesante, non? Pero creo que hai unhas servidumes e unhas limitacións que están aí e que afortunadamente non ten o cine. Creo que sí que sigue habendo diferencias e quizáis porque se extralimitou, non? O sea, xusto porque se exerceu esas comparacións innecesarias, non? Eu creo que a ficción televisiva ten outro tipo de reglas, transgrediu algunhas afortunadamente e nese sentido é un estado saludable, non? Eu si teño visto algunha cousa que me interesa, pero son moi incapaz de seguir. Quero dicir, en xeral, os seus ritmos, as súas cousas consiguen aburrirme ou hastiarme facilmente. Entón non son aí un gran coñecedor, si fun creo que un gran espectador televisivo, non un adicto,
pero sí que vin bastantes cousas a través da televisión, boa parte do cine que vin, por suposto, sobre todo na infancia, adolescencia e demais, foi a través da televisión, e nese sentido fui un seguidor de moitas series, pero curiosamente entre Doctor en Alaska e Breaking Bad non fui un seguidor de nada. Tamén traballaches como guionista na película, neste filme Arraianos de Eloi Enciso. Sí. Como chegas a facer isto? É unha proposta do propio director? É unha mestura, sí. Eloi e eu nos coñecemos xusto a través do CEGAI, dun ciclo que el comisariaba sobre cine portugués, o documental portugués. Fixemos boas migas e rapidamente hubo así, bastante bo rollo e falouse nun momento determinado dun proxecto que suxerira como idea un produtor a historia do Couto Mixto e empezamos a artellalo e fixemos unha memoria, presentamos a subvención hai moitos anos e saí unha primeira axuda e aí xa fomos desenvolvendo e investigando sobre o terreno e curiosamente o resultado foi bastante distinto ao inicial, foi casi un proxecto de investigación ou de traballo sobre o terreno, con moitas cousas que tiñamos canto menos claras, aínda que fose unha maneira abstracta, cuestións como o mito, a identidade, as fronteiras, certa significación de Galicia ou daqueles lugares, digamos, que están nas fronteiras, a relación entre Galicia, o concepto que pode ter algún de Galicia, de España, de Portugal, había aí moitos temas interesantes. E por certos procesos tamén de posta en escena ou mecanismos retóricos que nos interesaban, entre eles, pois, toda unha maneira de recitado, un proveito de textos, cousas moi determinadas e cuestións incluso etnográficas, políticas, históricas, que intentamos combinar e que deu lugar a un traballo que non foi unha odisea, pero sí bastante longo, hubo aí 5 anos de traballo ata a estrela final da película, afortunadamente, nun festival de categoría A, no Festival de Locarno, en Suiza, en agosto de 2012, e logo, a trayectoria posterior, que a verdade que foi unha satisfacción para todos que traballamos na película. Como se aborda o guión dun filme que mestura tanto unha trama con partes máis cercanas ao documental e, sobre todo, que cambiou tanto na rodaxe e nas sucesivas montaxes? Rodaxe que foron dúas, o cal acrecenta os cambios, evidentemente. Pero, efectivamente, é moi boa pregunta porque, claro, un guión desta natureza, entre outras cosas, ten unha parte textual, que era evidente, a parte de representación ou para entendernos tradicionalmente de ficción. Esa parte, máis ou menos, aínda que sufre, digamos, cortes e é pulida e demais, sí que é unha parte moi clara no guión. Pero había partes documentais que nós tiñamos registradas hipotéticamente no guión, sobre todo accións cotiáns deses actores que representaban a ficción e que logo se veían reflexados na súa vida, na súa vida normal, nos seus traballos e demais, E todo iso deu un xiro ou mudou en parte na segunda rodaxe, na que a parte de non ficción, a parte documental adquiriu maior presencia. E entón aí sí que, transgrediu en parte o guión. Entendeuse desde o principio tamén o guión como algo aberto. E nese sentido admitía esa usurpación da propia realidade, que de repente se introduciu no proceso creativo. Pareceume lervos en algún sitio que nunha das montaxes, porque hubo cantas montaxes houbo? En principio, antes da segunda rodaxe, máis de 20. Sí. Que nunha, por exemplo, a parte da trama de ficción que ocupaba moitísimo máis do que ocupa na que se mostrou. Sí, o mellor se rodou parte, un 80% da obra que se adaptaba, que era o Bosque de General Mariñas del Valle, que a súa vez fora pulida por nós, e alterada en algúns aspectos. Non o que era a parte textual, pero sí o mellor alteracións na orde e demais, tivo unha significación moito máis grande. Nese sentido, o DVD recupera nos extras, no material extra, bastantes secuencias que foron incluso personaxes descartados. E por que vos decidides, tendo tantas versións, por que vos decantades por unha ou por outra? Eso foi sobre todo idea ou decisión de Eloi. A segunda, el ve a necesidade de unha segunda rodaxe, non lle convence de todo esa mestura, e había opinións de todo tipo, porque nese momento si a amizades ou a xente próxima, profesionais e demais, se lles permitiu ver algunhas montaxes e había así, certa división de opinións, pero no momento que ocurre esa segunda rodaxe, se consigue unha axuda e demais, pois nesa segunda rodaxe realmente a parte, como dicía antes, a parte documental se apodera da historia en boa medida e se entende que hai segmentos suficientemente fortes como para que vayan máis equilibrados, en armonía coa parte de representación e esta perda algo de presencia con respecto a que tiña anteriormente.
Bueno, estas distintas montaxes fixeronte, creo que un pouco reflexionar sobre que o cine, que unha película ten distintas vidas, ou en cada película ten un proceso interno e o cine vai iso mutando. Sí, e tamén me parece o máis estimulante, porque igual que en moitos outros proxectos anteriores que estábamos falando, aludíamos a esa participación do outro, non? Que podía ser o espectador, o lector, o sea, o consumidor desa canle de televisión por internet, pois para min é parte fundamental, non? Os procesos artísticos deben ser abertos, de alguma maneira, ou resultan máis estimulantes cando son, e eu mesmo tampouco tiña unha idea pechada, non? Do guión, e sí que me parecía unha experiencia que sobre o terreo podía sufrir eses cambios. Que ocurre? Evidentemente eu non vivín parte da experiencia, non? Polo meu propio traballo e porque non estive nesa rodaxe. Entón, pero sí que estou de acordo, non? Con ese espírito, que realmente as cousas poden ir crecendo ou mutando sobre a marcha e ser procesos abertos, por lo tanto. Que importancia tivo na historia da película investigar sobre as distintas tradicións da literatura galega, bueno, ata chegar ata esta obra de O Bosque que adaptado? Moita, moita, e eu aí agradecín, non? Certa formación e certo coñecemento de persoas próximas e especialistas. En filología, non? Sobre todo da túa formación como filólogo. Sí, e hai un acceso a un amigo, catedrático de literatura galega, Xosé María do Barro, que el foi o que nos facilitou o encontro con Genaro Mariñas del Valle como autor. Había aí, en función do que lle contamos, toda unha serie de obras que el nos recomendou, nos fixéramos moitísimas lecturas, non? Desde, digamos, obras de ficción, a material etnográfico, histórico, pero non acabamos a topar. Si nos interesaba que fora un texto alleo a nós, non? Chegamos a pensar, non sei a escribilo nós, pero nos parecía máis interesante ser casi nós os primeiros que probásemos ese material, non? Que tivésemos a posibilidade de saborealo. E foi decisivo, e aí sí que foi casi inmediato, o sea, de todos os libros que xurdiron nas conversas con Xosé María, e logo cando os limos, o nome de Genaro Mariñas del Valle, incluso a través de varias obras, non só únicamente esta O Bosque, foi o que nos daba unha idea máis próxima ao que queríamos, non? Polo carácter metafórico, existencial, filosófico, por todos os conflitos que planteaba. De repente se nos atopamos un texto aí robusto, potente, que daba a idea do que queríamos. Dicías tamén que con esta película unha das cousas das que te diches conta é de que as fronteiras como límites físicos que non existen, que son unha convención que poñemos nós, que non é que chegues aquí a fronteira con outro lugar e se acabe, é unha continuación. Sí, efectivamente, non é un tema así bastante complexo, comentaba antes co esa dicotomía bastante artificial tamén entre fondo e forma, non? E nesa necesidade de integración deses binomios, desas dicotomías, pois aquí xurdiron moitos, non? Un era algo no que eu levaba moito tempo traballando, que era ficción e non ficción, non? A idea do cine sempre como algo manipulado, intervido, con unha posibilidade de proceso creativo, aínda que sexa cine documental, non? Cousa que prácticamente non existía, non? Como reflexión ata hai 20 anos na historia do cine, quero dicir, de unha maneira estaba desgajado, non? E o documental non era material artístico para entendernos, non? Outro era a propia noción de fronteira, a idea de modernidade e tradición, e efectivamente, como dis, claro, o sea, incluso espacial ou físicamente, cando nos atravesamos unha fronteira, o que acontece a continuación non é necesariamente moi distinto, non? Pois isto sirve para a maioría das cousas, non? A realidade é moito máis, afortunadamente, moito máis complexa, non sofisticada, máis complexa e dificultosa ás veces, e bueno, e permite aí unha efervescencia que eu creo que é o terreo para o artista, por outro lado. Xa para rematar, ti agora estás participando neste conglomerado colectivo de Marea Atlántica. Parece que describides esta cidade, a Coruña, que se foi construindo por decisións allas aos cidadáns nun lugar horrible en moitas situacións, se queredes cambiar iso. Efectivamente, esta é unha cidade que traizoou ou se comportou de maneira moi hipócrita co seu propio pasado, non? É verdade que foi a cidade de veraneo, por decirlo de alguma maneira, do dictador, non? Do general Franco, pero, sin embargo, a cidade que se edificou posteriormente en democracia ten un punto con todos os avances, non? E modernizacións que houve, infraestructuras e demais, sí que foi unha cidade na que, insisto, e vai ser unha das palabras claves da entrevista, a participación non foi tida en conta, foi unha cidade feita de costas aos cidadáns e que constituíu claramente unha oligarquía que responde, por outro lado, a escala estatal a un dos problemas máis gordos que hoxe ten a sociedade, unha sociedade como a española, que é, pois,
o que estamos detectando no día a día, non? Como vivimos, ou estivemos vivendo todos estes anos nunha enorme farsa na que pouco a pouco eses actores cutres da mascarada se van desvelando, non? Curiosamente, e todos acaban tomando a saída de incendios casi, non? É bastante curioso, non? E nese sentido, Coruña eu creo que é unha metáfora coas súas particularidades desta situación. Os distintos gobernos municipais que existiron, non? Con pequenas excepcións, non? Persoas particulares en algún caso, ou cidadáns nese sentido valientes, foron bastante desastrosos, non? O sea, con todo, como digo, con salvedades, con todos os avances que houbo, si estiveron de costas á cidadanía e desenvolveron procesos moi contrarios aos intereses de case todos. O vos objetivo é tomar a cidade, non? Entón, conseguir a maioría de algún motivo. Non queredes quedaros como algo indicativo, representativo. Sí, é un proceso colectivo, cidadán, e o objetivo é que a cidadanía tome as riendas, non? Nese proceso de participación, que haxa aí unha multiplicación de incorporacións e que a xente, dunha vez por todas, tome as riendas da situación.